María, eh, Día do Libro, o Día do Libro 23 de xullo. O, o Día do Libro foi sempre o 23 de abril, non? Bueno, pero este 23 pero este de abril este ano, foi moi claro, especial, Efectivamente, eh? este ano, eu eh, as librerías perdemos, as librerías galegas especificamente, decir, a, a nivel nacional, as librerías perderon o 23 de abril, Día do Libro, pero a maiores en Galicia perdeuse tamén o Día das Letras Galegas, o 17 de maio. Dúas datas así importantes, non? Entón O que fixeron foi cambiálas. a las letras galegas que dan para pa o outubre, xa falaremos, a sí, ver sí, como vai sí. a cousa. Ainda que houve no algo cambios, a través da sí, a través da rede, a través da rede, para non perdernos o bueno, día, no pero non non é me o mesmo, no me o mesmo. E entón o que fixeron pois pues, co Día do Libro precisamente eso, cambialo para o 23 de xullo, así que mañá, 23 de xullo celebraremos o Día do Libro este ano. E penso que Pasa bastante desapercibido, uh -huh. normal porque un cambio deste tipo penso que no seu momento, o que ti decías igual que cas letras, si sí, se fixo algo a través das redes, uh -huh. pero, sabes, aquí somos moi de refráns, pasou o día, pasou a romería, pois a xente desconectou un pouco dese, dese día e está claro que non vai ser o mesmo, pero bueno, un xeito bueno, de de lembralo e ao final era o que falábamos antes e ti comentabas os libros foron moi importantes durante a pandemia, Moi importantes ¿no? durante a pandemia, que gracias a eles, tanto en formato digital como en formato de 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 papel, os libros acompañaron no moito durante uh -huh. todos todos este durante todo este tempo de de encerro, non? De peche, eh, uh -huh. e gracias a eles, po, eh pasamos mellor todo uh -huh. todo tempo. E sobre todo unha cousa que moitas veces temos ali na estantería un libro que lemos unha vez e dixemos, "isto oh, quero guardalo porque gustoume moito, quero telo, e tal" e nunca tes ese momento para volver no, a relerlo, ¿no? ¿no? no, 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 no. Eh, Penso que hubo moitas relecturas. Si, sí, creo que creo Esos que si, sí, sí. eh, sí. eh, por eso, non só so de, de de mercar un novo, senón tamén de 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 collero que o que xa leiches uh -huh. fai fai moito tempo. Creo que é importante, non sei, o mellor, é unha opinión unha opinión miña. Creo que é importante ter unha data como esta, é dicir, dedicada aos libros, á sí. lectura, á uh -huh. cultura, a, a todo, po, máis que nada para re, eh, lembrar, lembrar e que si están aí e que e creo que sí, o que, que comentabas ti tanto na data do libro a nivel na, a nivel nacional como como o libro en galego, ese ese día sempre hai é ese momentiño de comprar un, de, de mercar un, verdad? Sí, verdad, eh, son días algo, especiais, sí, non? un pouco especiais, hai moita xente que certo, pues que non son lectores habituais, pois pues, o mellor non se entera, non... Pero sí, hai moitos lectores que esperan ese día e dín, pois, pues, eu hoxe teño que mercar un libro. Así que... E saen novi... novidades por esas datas? En abril, sí. En xullo, menos porque no verán sí que é a época que está máis parada toda a publicación. Hai algunhas cousas, pero sí é certo que é bueno, a época está máis parada. Bueno, pero como no este ano ímos vamos con, no con retraso, efectivamente, e ainda temos as novedades previstas para abril, para maio e tal, pues, pois aí podemos recatar bueno, algo. Pois vamos a lembrarlle a, a lembrar todo mundo que este 23 de xullo hai que mercar un libro, hai que mercar un libro e celebrar a data, porque polo menos estamos nas rúas, xa podemos eh, ir ás li, librarías eh supoño que tamén, xa sairá o libro a, a rúa, non? Como como sempre se fai nestas datas. Pois, as, lembre, 23 de xullo, día do libro.